todos e a todas. Hoxe, na cidade do sector naval, a cidade de Ferrol, se conmemoraron os 300 anos da estadía de Jorge Juan. Jorge Juan foi un ilustrado que efectivamente anovou o sistema naval español. Semella que esta data é fatídica, porque hoxe o noso alcalde, o alcalde da cidade de Ferrol, presidía eses actos, supoñemos que non para anovar o sistema dos asteleiros públicos da nosa comarca, senón seguramente para poñer e pechar definitivamente o sector naval na nosa cidade. Seguramente, se Jorge Juan, ilustrado, levantara a cabeza e se paseara polas rúas de Ferrol, acabaría absolutamente aterrado. Non queda nada de ilustración, non queda nada deses dous barrios históricos. Por unha banda, crecía o barrio racionalista, o noso barrio da zona histórica, e por outra banda, nacía o barrio obreiro, o barrio de Esteiro, o barrio no que aprenderon moitos traballadores e traballadoras da Bazán e despois de Astano. Seguramente hoxe ficaría aterrado. A verdade, eu primeiro quero facer unha consideración e insistir, aínda que xa se dixo, que é un insulto que o Conselleiro de Economía e Industria deste país califique de éxito o seu traballo político. É un insulto. Un insulto a milleiros de traballadores que hoxe estaban facendo unha asamblea pública na Praza de Armas de Ferrol. Un insulto ás familias que quedaron pechadas esta fin de semana mentras os compañeros estaban negociando en Madrid. É un insulto. O único éxito que ten tras as súas costas o Partido Popular con Ferrol é superar o 32% de desemprego. Ese é o único éxito, a única camiseta que se pode pôr o Conselleiro de Economía e de Industria deste país. En segundo lugar, houve unha magnífica manifestación o pasado domingo que deu unha lección a este país. A clase obreira galega en pé sigue nas ringleiras da cidade de Ferrol. Claro que sí, máis de 25.000 traballadores e traballadoras berraban contra o Partido Popular e berraban contra o Partido Popular porque lle exixían que cumpliran as súas promesas, porque a política é unha ferramenta de traballo serio e cando un fai campaña electoral prometendo carga de traballo, prometendo a F110 e prometendo dique flotante, si tense que fastidiar e unha de dúas ou cumple cos seus as súas promesas ou senón rectifica, e cando rectifica faino con todas as consecuencias, sobre todo cando, insisto, hai milleiros de traballadores que están pasando fame, 3.500 traballadores á rúa e agora xa 600 á rúa, aos que temos que sumar 600 máis dos eres que xa temos xustamente nestes días. Lamentable, si isto é un éxito, a verdade non queremos saber como serán os fracasos. E eu quero decir algunhas cousas aquí, porque, señor Tellado, non sei se é serio vir a esta tribuna a botarnos ou tirarnos os trastos como mal que o fixo o Partido Socialista. Non lle fala oposición ao Partido Socialista. Non gobernan, señor Tellado. Vostedes gobernan en Galicia dende hai 5 anos e gobernan en Madrid dende hai 2. E gobernaron, tiveron a sorte de gobernar este país 28 anos. Teñen unha grandísima responsabilidade respecto dun sector estratégico do noso país como é o sector naval. E voulle falar de algunhas cousas, porque hai que despexar incógnitas, señor Tellado e señores e señoras do Partido Popular. Na pasada sesión de control, o señor Feijóo tiña que sacarse da chistera algo para vender a cidadanía de Ferrolterra. E vostedes tiñan que facer algo para intentar paralizar as inxentes movilizacións que sabían que se iban a producir neses días nas rúas de Ferrol. Vostedes decidiron nun acto inaudito irse a manifestar contra sí mesmos a Madrid. Se manifestaban contra sí mesmos a Madrid. En aras, ou pensaban que en aras, de que os traballadores son
absolutamente parvos, non sabían o que vostedes estaban a facer e en aras, sobre todo, de neutralizar unha manifestación que sabían ia a ser contundente. E, ademais, vai a ser contundente, porque os traballadores e traballadoras xa decidiron que non van a parar. E que pasou, señor Tellado? Vostede estaba ali. Cando un vai a reivindicar a Navantia, cando vai a reivindicar a SEPI, sabe quen ten que abrir o camiño? Os protagonistas de acción, os traballadores e as traballadoras, os alcaldes e os cargos públicos, o que teñen que facer é levar diante as víctimas que están sufrindo as consecuencias das súas políticas. Vostedes foron ali a manifestarse contra sí mesmos, nun acto de cinismo máximo, porque, señor Tellado, acaban de votar os deputados e deputadas do Partido Popular en contra das emendas que pedían dique flotante para a comarca de Ferrolterra. Os seus compañeros votaron non ás emendas que presentaba o Grupo da Esquerda Plural. Pero non somente eso, é que aquí as emendas que presentou AVE, a compañeira Chelo, respecto dunha consignación de 20 millóns nun plurianual para o dique flotante, vostedes dixeron non, señor Tellado. Por tanto, non xoguen e non sean falsarios. Teñen na súa man a ferramenta para evitar o caos. E non queren evitarlo porque teñen un mandato, señor Tellado. Teñen un mandato e é que os homes grises naquela magnífica obra de Michael Ende de cando eu era adolescente, que Momo, os homes que roubaban o tempo, pero agora non roban o tempo, roban a carteira, e ese xifre exixen acabar co sector naval. E este é realmente o drama, señor Tellado. Mire, eu xa sei que é confidencial, teño aquí a acta da reunión de onte. O que están facendo vostedes é gañar tempo, señor Tellado. Gañan tempo, gañan tempo. Vostedes non teñen cartos para facer ningún tipo de política activa na comarca de Ferrolterra, pero teñen cartos para pagarle aos sinvergüenzas en Navantia, esa empresa que contrataron para facer ese mal chamado plan de axuste, máis de 300.000 euros. Ese papelinho no que culpaba os traballadores da catástrofe de Navantia resulta que costou máis de 300.000 euros. Sinvergüenza, señor Tellado. Sinto decirlo, sinvergüenzas. E segunda cuestión, señor Tellado. Os de Navantia e da SEPI son malísimos. Vostede increpou os de Denses aquí semellando que van caer e van a cesar. O que ten que facer vostede e o señor Puy e os señores e señoras do Partido Popular é exixir inmediatamente a remoción deses sinvergüenzas, dese staff que está gobernando Navantia e a SEPI, goberne quen goberne. E dá igual porque son exactamente sempre os mesmos. Por tanto, ten que haber despedimentos en Navantia. Sí, ten que haber do staff de Navantia, señor Tellado, a la dichosa rúa eses impresentables. Pero vostedes tamén. Vostedes tamén, porque mentiron a ciudadanía, engañaron a ciudadanía e, ademais, están pagando pasta pública para facer traballiños sucios de recortes de postos de traballo e de ataques aos dereitos dos traballadores e traballadoras. E vou ir rematando con unha cuestión. Dicía que outro día o señor Feijóo contestoume, semella que tivo un soño ese día, e deuse conta de que Ferrol non daba perdas, cousa que eu creo que sabía todo o mundo, menos eu. Entón, parece que quixo xogar, señor Tellado, a unha baza de quero segregar os balances, as unidades de producción. Señor Tellado, vostedes saben que xurídicamente eso é unha broma. Non o poden facer, non vai a mudar nada, non os vai a dar de comer. O sabe perfectamente, están enganando a ciudadanía. En segundo lugar, o que vostedes si teñen a súa man, salvo que vayan en serio e queran segregar Navantia, xurídicamente falando, e si queren segregar Navantia, efectivamente, tenemos entón pues, planes contables, auditorías e contas de resultados de cada unidade de producción. É como si vostede di, quero segregar a parte de cadenas e a parte de turbinas, señor Tellado. É unha broma. Vostede o sabe que dali. Unha broma. Os traballadores morrían de risa, hombre, porque non cuela, señor Tellado. Non cuela. Entón, estas bromas do señor Feijóo, salvo que quera, insisto, xurídicamente segregar Navantia, é convinte que deixen de facelas.
E, en segundo lugar, o que sería convinte, e vou rematar con esta cuestión, é que se tomen en serio o sector naval e que todos os papelinos que hai respecto de traballos importantes do sector naval, que efectivamente consigamos que este país teña un sector naval que non compita polo prezo desto que parece que non sabía nada o señor conselleiro pola mañan, sino que compita por I máis D máis sí. Eso do que pola mañan efectivamente non semella, non sabía o señor conselleiro ou non quería saber, porque efectivamente somos competimos como peor dos países do mundo polo prezo e non pola investigación máis o desenvolvemento. E en segundo lugar, señor Tellado, esta resposta que xa lle dixen respecto do veto a Navantia Fene sería convinte que tamén a despexen. Sería convinte que a despexen. E vou rematando. No, señor Tellado, nos chegan rumores de que van a privatizar os asteleiros. Nos imos a estar en contra. E remato con unha consideración da compañera Carmen Adán. Claro que votamos en contra, señor Adán. Votamos en contra, e aquí o teño, porque era o famoso Plan Barreras que suponía a privatización de Ascaro Fene. Por tanto, non o imos a compartir. Sinto moito, pero non o compartimos. Un novo grupo autor.